Esta exposición consta de 73 obras e 2 vídeos documentais de obra efímera e pública. A mostra arranca a partir de 1984 coa serie Tecido de tensión, no que o cadro avanza, busca a bidimensionalidade frontal e lateralmente, centrándome especialmente no volumen e na luz. Despois da serie Ferro e Tecido aparece o Dentro Pechado, no que o metal xa está de forma presente e de algún xeito acaba pechando o tecido, nese dentro pechado, un espacio claustral. Nese camiño xa aparece a obra puramente metal, na que eu elaboro pezas a gran escala para espazos públicos en aceiro corté. E nesa liña aparece a serie Fendas e áncoras no vento, na que pertencen prácticamente a Copa do Sol e algunhas pezas grandes. Esta serie do metal se basa en modulacións de chapas debatíndose entre o baleiro e o enchido. Tamén Áncoras no vento xa é un paso máis na que, partindo da opacidade do metal,
chego a un elemento transparente, como neste caso son plásticos transparentes, planos, por definición pictóricos, na que interveño con pó de ferro, un material de refugallo que recollo no meu taller, na que fago formas, o efecto pictórico, pero a veces escultórico, que non é ninguna cousa nin outra, nese espacio conxelado. No 2000 hai un salto cualitativo, penso eu, xa que interesame dentro dese material transparente os parabrisas de camións, coches e demais que eu manipulo cortando, plegando, pendurando e que interesan especialmente xa que un material posindustrial que eu reciclo e que significa moito na vida cotián das persoas, xa que non só vemos, senón que vivimos e pensamos incluso detrás a través desa materia transparente. Hai uns anos, a partir de aí, esta foi unha obra moi experimental na que precisei un certo tempo de reflexión, pero que tamén me colle un momento, nos colleu a todos os galegos, nun momento moi concreto, iniciando a década dos 2000, con catástrofes ecolóxicas e demais, na que eu baixei esa produción de taller, pero si impliqueime moito máis en accións urbanas e incluso de obra efímera na natureza, sempre plantexando un discurso moito máis social e reivindicativo, como ademais queda claro nunos vídeos que está nesta exposición, na miña intervención nun taller que din en Mariñán, intervindo en diferentes zonas, viñedos, Betanzos, e na marisma de Mariñán con diferentes obras que simbolizaban de algún xeito o empobrecemento da terra, por un lado, o que é o home cando se traslada, e por outra, nun gran prisma de cristal na marisma, na que servía de marcador de mareas e trayectoria de luz. Seguindo este rego, eu penso que é o pouso deste pasado inmediato das catástrofes ecolóxicas, nace Maidana, e que tamén é unha obra traballada, feita a través de metais, aceiro cortén e parabrisas xa manipulados de outro xeito, que son cilindros de diferentes tamaños, diámetros e incluso alturas, xa que comenzan prácticamente dende 5 centímetros no chan até 3,5 metros.
Estas obras falan basicamente do territorio, do mar, da emigración, da memoria colectiva, e intentando aportar novos elementos ao debate público.